Somos xeniais, extraordinarios, fantásticos e fantásticas. Como di a miña sobriña, tío, sodes máquinas. Iso contan as películas estas. A realidade é que cada un de nós, logo de superar unha oposición, convertémonos nas persoas encargadas de facer cumprir a lei, nas persoas encargadas de mediar nos conflitos, nas persoas encargadas de denunciar as infraccións, nas persoas encargadas de deter os delincuentes, nas persoas encargadas dunha morea de cousas. E temos que acertar sempre, claro. A realidade é que cometemos erros, moitos erros. Non somos superhéroes, somos xente normal, persoas normais, iso sí, cargadas con unha gran responsabilidade. Algúns discriminan a nosa valía según se seamos de un corpo ou de outro, sen decatarse de que realmente todos estamos no mesmo barco. As tensións que se xeran neste traballo producen altos índices de ansiedade, depresión, estrés. Tan doado non vai ser. Un dato. Dende que se aplica a Lei de Prevención de Riscos Laborais no 2002, sabemos que as tasas de suicidio por parte dos membros das forzas e corpos de seguridade duplican a tasa media da población total. Ollo, e non somos seleccionados psicolóxicamente. Sei que non vai ser tan doado isto. Mirade, vou vos a contar 2 exemplos de como entendo este traballo logo de 27 anos de servicio. Pero antes, permitirme unha reflexión. Os animais poden ser máis ou menos agresivos dependendo do seu instinto. A violencia é unha característica do ser humano. Vale? Os estados ostentan o monopolio lexítimo desa violencia e a exercen a través de institucións como a nosa. Polo tanto, de sempre estamos formados e instruídos no uso da forza. Levamos no cinto as ferramentas de traballo. Armas de fogo que poden matar, defensas extensibles, bastóns policiais, grilletes, pistolas eléctricas, técnicas de defensa personal. Temos que coñecer unha serie de legislación para aplicar o noso traballo diariamente, máis unha normativa que a desenvolve, máis todas as modificacións que nos fan cada 2 por 3. Sen embargo, na nosa actuación policial, a ferramenta principal é a comunicación, a empatía, a emotividade. En definitiva, o poder da palabra e do corazón. Cantas veces nunha intervención policial utilizamos a forza? Algúnas, certo. E temos que estar entrenados e preparados para iso. De feito, a nosa vida pode depender diso. Pero cantas veces nunha intervención policial resolvemos coas nosas habilidades sociales, coas nosas capacidades de comunicación? A ferramenta principal do noso traballo é a palabra. A palabra con sentido común. Non somos vendedores de Biblias. A palabra con sentidiño, como decían os nosos pais e os nosos avós. Con sentidiño, rapaz. Porque, fixarvos nunha cousa, se algunha vez pensamos ou se algunha vez pretendemos que a sociedade nos asimile como un patrimonio dela, temos que conseguir ser a forza tranquila da intelixencia. O espírito da policía baséase na autoridade moral, na forza moral que dá a exemplaridade. Exemplaridade no servicio e exemplaridade fora do servicio.
Porque, compañeiros e compañeiras, nós non somos axentes secretos. Nós non facemos as intervencións encarapuchados. Nós vivimos nunha comunidade, temos familia, os veciños nos coñecen, nos coñecemos, sabemos que facemos, sabemos que falamos. E isto é importante, fixarvos. Aínda que sea pola nosa saúde mental, que xa miramos que é moi importante, hai que ser moi coherentes con respecto ao que pensamos, o que falamos e o que facemos. A miña muller é catalana. Cada vez que visito aquelas terras, admiro as torres humanas que fan os castellers. Representan unha asociación cimentada en valores. Míranse familias completas, dende os avós aos netos, traballando todos xuntos no mesmo proxecto, a construción dunha torre humana. Os máis experimentados forman unha base compacta, unida. Os máis fortes montan en riba, os máis áxiles en riba, os máis lixeiros. E ao final mandan ao cumio a un neno de 6, 7, 8 anos, javea por aquela parede e culmina a torre. Para min é un exemplo perfecto de compromiso, comunicación e confianza. Pensade nos pais deses nenos. Pensade nos pais que autorizan a seu neno a subir a la riba. Iso é confianza. Eu, cando miro isto, penso, se nos traballáramos cara á sociedade deste xeito, que pasaría? Cada un de nós, como policías, formamos parte do equipo. Unha boa preparación física e mental é fundamental. Activa os nosos sentidos, primeiramente. Os nosos sentidos son fundamentales no traballo. Nos dá presencia, nos dá imaxe, nos dá autocontrol, nos dá dominio da situación. Non estou a falar de policías musculosos, non estou a falar de cachas de gimnasio, estou a falar de outra cousa, entendedme. Estou a falar de que cada un, dentro das súas posibilidades, dentro das súas limitacións, dentro da súa idade, aporta o seu potencial cara ao equipo. Porque ti dependes de nós e nós dependemos de ti. Ese é o traballo en equipo, ese é o equipo de traballo. O meu segundo exemplo, isto vai rápido, xa mirades, o meu segundo exemplo ten que ver co xeito que teño de mirar a vida e que teño de vestir este uniforme. Vou-vos a falar das treñeiras. Eu remei 12 anos na treñeira de Chapela. As treñeiras o remo de treñeiras é unha tradición deportiva que provén dos traballos dos homes da mar. Meu pai era home da mar, meu avó tamén era, e meu pai decía, o remo de treñeiras é como unha orquesta de violinistas cos músicos tocando a 180 pulsacións por minuto. E isto conxuga moi ben dúas cousas. Un esforzo físico titánico coa armonía dun equipo. Se non encaixa isto, non funciona. Mirade, unha tripulación de traineras se compón según o potencial dos seus remeiros. Non se estrutura de calquer xeito. Na proa vai o home máis hábil, o home ou a muller, máis hábil, máis habilidosa, a que pode remar a babor ou a estribor, según as circunstancias e as condicións. Diante del, os máis lixeiros, os máis hábiles, os que non poden perder palada, aínda que a proa se nos levante. No medio da traíña, no medio da traiñeira, van os máis potentes, os máis fortes. Esa é a sala de máquinas. Diante, os contrabogas e os bogas, os máis cerebrales, os que son capaces de manter ese ritmo que manda o patrón. O patrón vai na popa.
O patrón manda, ordena, dirixe, axuda, motiva, marca o rumbo. É o único que ten visión global da situación, porque é o único que ve de frente ao horizonte. Lembrade que os remeiros reman de costas. E ora mirade, cando miramos unha triña no mar, non miramos os individuos. Miramos un barco navegando. Non miramos se este é máis guapo, se este é máis forte, se este tira mellor, se este tira peor, se este leva a raya no medio. Non. Miramos unha embarcación que pode remar mellor ou pode remar peor. Unha unidade. Eu penso que nós deberíamos traballar así, tanto comunidades policiais como corpos policiais, como modelo sistema policial. Deste xeito, polo menos, todos remaríamos nun sentido. Alguén de vos me pode decir: Odulio, que carallo me estás contando? Claro. O importante é que a final de mes chegue a nómina. Que me estás a contar? Certamente o incentivo económico é o máis importante na nosa sociedade. Pero eu vos pregunto, podemos buscar algunha outra motivación? Fixarvos, un equipo ben consultado, implicado emocionalmente, xera dentro un orgullo, xera que os seus membros se sentan moi orgullosos, que se sentan identificados co rol que teñan o posto que teñan na organización. E xera un sentimento de pertenza moi potente, moi forte. E isto non se paga con cartos. Remato. Hai uns meses finalizaba nesta academia a 9ª promoción, coñecida cariñosamente como a 9ª Legión por o seu espírito de compañerismo, por o seu compromiso, por a súa unidade. Viviron situacións duras, difíciles, creedme que realmente foron duras, pero se mantiveron unidos como unha piña. Sabedes cantos eran? 13, a tripulación dunha treñeira. Durante 6 meses de internado foron instruídos nas 20 materias do curso de capacitación, prácticas e teóricas. E foron formados nos principios de honor, valor e disciplina. Cada un deles agora se atopa formando na tripulación do seu concello. Pero fixarvos unha cousa. A información está nos libros e na internet, pero a formación dos nosos policías depende de institucións como esta. E penso que debemos de ser os primeiros en potenciala e en valorala. Pídovos unha cousa. Colledo o voso remo e bogade como un equipo, porque terá sentido. Moitas gracias.